Hola, Hola. que tal? Hola, que tal? Xa vos vexo aí moi Ai. atentos aos detalles. Isto é maravilloso. Está fenomenal, moito mellor do que Non hai- pensábamos, Porque mira que sempre nos dicían é un lavado de cara. E ti non sei cantas veces lo repetiches. E logo o aire que vai aquí cruz. Podes empatar. É certo que na casa, pois, foi unha man de pintura, pintáronse as ventás, seguimos a cor azul, que xa tiñas nas portas, Así que... pois remarcaronse os recercaos das ventás, con ese acabado en polipiedra. Eso sí que foi un pouco máis un lavado de cara. Que pasa? Que houve unha obra importante estrutural. Gustounos de todo o que se fixo, todo. Pero se hai que decir algo, a min, exclusivamente, digamos, foi a cabana. A nosa idea inicial era o que falamos, queríamos recuperar a madeira que xa tiñan bueno, pensamos que non era o lote de traballo que ao final fixemos, pero que non quedaba outra cosa, é que... Eu hasta pensei que se iban a aproveitar algunha viga, pues, sobre todo unha que tiña cerna, que estaba dura aí, pero Era a única que valía, o que pasa que estaba... Nun lado estaba pivotada, non sei con que, e a outra estaba volando. Claro. Entón, Pero cando vin que quedaban as paredes, bueno, fixemos bo traballo aquí no trallado, Bastante bo traballo, é bastante grande. As paredes, como estaban as paredes de ladrillo, Adrián? Esa foi Arrimar a escaleira xa... un chollazo. Gracias que, Alex, non andiveches moi cerca das paredes. Non, desta volta non. A esta non lle fai... hai moitos recordos aí, de cando miña mai enfornaba o pan, de cando estaba aí na cabana e facía un asado, e ainda o que o facíamos e o seguiremos facendo, non? E despois tamén, unha da parte primordial é conservar todo aquilo que meus pais deixaron aquí. Pero bueno, quedaron salpicadas, Sí. a casa quedou toda pintada, tanto na fronte como na parte posterior, que eu xa pensei que nin chegábamos aí, porque houbo que traer reforzos, tivo que vir un louseiro. Sí. Para min foi sorprendente porque non sabía que eu pensei que iba a ser solamente a cabana. Pero ao final sorprenderonme tanto Ana como vos con que iba a ser a casa tamén. Litos, aprenderías, non, a colocar lousa? Hombre, Algo xa sabía, eu non, eu tiña mau. El ten moitos conocementos. Eu aprendo de todo. Tomo nota. A seguinte, en Lugo, louseiro, Litos. Bueno, o mellor da obra ao final foi a luz, non? Sí, o que non puxechedes vos. É lo que non fixo. Nos axudamos ou aprendimos a poñer a luz nesta obra. Sí ou sí. Que eu non puxeron a luz nunca. Mira que os botades flores, A ver, eles traballaron moito, Ana? Pero vos tamén. Arrimastes ombreiros 2 os 5 días e por eso tamén se puideron facer moitas cousas máis que ao mellor de entrada non daba tempo, pero, a ver, iso é normal, non? Que a nosa casa, a nosa casa, se non botas unha man, sabes, ver traballar os outros e ti mirando de papanatas, Bueno. non... Hai de todo na viña do señor. comemos ben, axudaron, mas non podemos pedir. Sí, non pido máis. Bueno, podían facer un porco ali no forno, pero... Bueno, non deu tempo, Non quero entrar sin facer referencia ao traballo de Laira, que o tema do pozo, verdad, Sí, Laira? bueno, porque non estaba nada destacado, non mirabas pa el, a verdade. Agora eu penso que sí, Bueno, non? ahora... A zona do lavadoiro ti non o querías para usar, Claro, entón, queda- pois, para decorar, queda perfecto. Ahora, en vez de lavar a roupa, ten plantas, está bastante ben. E, bueno, cambiamos o negro polo azul, no ferro tamén. Eu insistín porque é unha cor que me gusta moito, para min o azul é moi importante, pintar as portas de azul, tiñamos pintura aí de azul e, bueno, pois conseguimos que pintaran o resto da a Casa Blanca e as ventás azuis. E teremos que entrar Home, por esa porta Eh, especial sí. que fixeches, Carlos. coas libélulas ou cabalos do demo. Non como que había antes que aparentaba que iba a caer. Bueno, a outra rústica Tamén tamén era, No, sí, no. rústica, Estaba rústica. moi rústica. E ao final fixeches unha boa porta. Sí. É unha porta moi sinxela, o que pasa é que fixemos os detalliños estos do cabalo do demo e gustoulle a todo o mundo. Quedou moi ben. Pois agora estamos na caseta nova. Pois mira que, Pois sí. que cousa máis bonita, Home, nada que Buah. ver. Para min é increíble isto. Pois sí que parece increíble, Sí, porque había un forno,
Que a verdad, porque dixestes que había un forno, porque non se Sí. vía, Non. porque aquí había de De todo. todo. Había de todo. Tiñades leña, Que había de Sí, todo. sí. Había móviles, había de todo. Non se podía entrar, non se podía entrar. estaba caendo. Sí, sí. Estaba caindo. A estrutura estaba podrida, moi deformada, Apuntalada. apuntalada, a porta nada, non era porta, non era nada. Agora tendes unha porta que aparte dun diseño fantástico, Bueno, polo menos sí, pecha e hai unha seguridade que se lo fixei, Carlos, que puxeches pecho. A primeira vez. Primeira, segunda. Sí. Por eso deixaches aberta, non fose que non pechara ben. Bueno, non vai a ser que perdamos as chaves, xa sabes. Sí. E a perder toda a tarde a buscalas, non? Claro, claro, claro. Non Bueno. sei. Ah, non sabes? Bueno, nada, Rosa, foi un chiste entre nós. Cousas da obra, non pasa. A verdade é que non sei onde quedou a chave da pechadura. Ti sabes algo? Eu non sei nada, non teño chaves. Xa sabrás. Seguro, sempre me acabo enterando de todo. De todo, do bo e do malo. Pero bueno, aquí estamos co bo, verdad? Sí, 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 sí. Agora tendes a vosa caseta do forno, podedes usalo para cociñar. Traer os amigos, aí Kiko, ahora É que se teñen un pode facer espacio. un pouco de vida aquí. Home, Claro, Porque esa é a intención, non? Antes, Claro, poñes ahora- aquí un chuletón e ás veces, pop, caía ao suelo. Daba a volta porque non había onde poñer as Bueno, cousas. que, José, poñer aquí un chuletón. Todo o que había. Eu non sei, moitos non creo que puseras, Agora bueno. sí, Ahora sí, sí, Agora sí, tendes sí. unha mesa Tiñamos preciosa, verdad? preciosa. Diseñada por Carlos. Bueno, pero como cambia a cousa, cando se pintan de cores así, con alegría a e tal. ver, Tamén a mesa é traballo voso, non? Ai, a mesa vin agora ao entrar, eu non a vira, Bueno, pero a verdade que Ainda lle tuve que axudar a tres eu. está guapa, Tens resposta para todo, Un cor así azul e tal, outro nivel. Ao final Pili tiña razón, ali onde vai Pili. Creo que quedou moi ben. Sí, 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 Nós sí, sí, sabedes sí. que non facemos interiores, Non, pero bueno, había que facer algo para aquí, Pois. senón... pero postos a recuperar a caseta do forno, pois non íbamos deixar estas paredes sen arranxar por dentro. A quen lle tocou salpicar? A min. Ah, E levoume o seu tempo. A Alex pose música aí dentro, pose un parede de morteiro, non lle falas en todo o día, e o tipo está o seu, fai o choio, e ve. Anda que non vos Pois quitou sí. traballo ni nada. Fixeches todo interior e quedouche moi Fixen ben. todo por dentro, por fora, eu só, e quedou ben. Creo que está todo, que disfrutamos moito con Bueno. vos. Nosotros tamén, desde logo. a parte da obra, que era o que queríamos, para nós foi unha experiencia gratísima. Vamos quedar este recordo para toda a vida, non, José? O contacto coa xente de Galicia Bonita foi algo que non vamos a esquecer nunca, que non? Pois non. Moitas gracias por todo, foi un A vos placer. todos, gracias. Moitísimas gracias. de verdad. Outra obra con éxito.